Galicia rexistra un mínimo de desemprego dende que se recollen os datos e roza o máximo histórico de afiliacións. As cifras caeron no último mes no Barbanza e en Muros e Noia. Hoxe deronse a coñecer os datos da situación do paro e Galicia vén de rexistrar un mes de maio histórico. Acadou o nivel de desemprego máis baixo dende que hai referencias ao 1996, ao contar con 111.641 parados. Tamén se produciu un descenso na evolución anual e na mensual, cun ritmo superior ao da media do Estado, cifras que destacou o conselleiro de Emprego, José González. Galicia se sitúa entre as 3 mellores comunidades autónomas en baixada do paro, por suposto por riba da media nacional. Paro baixo, o paro baixa nas 4 provincias, nas 7 cidades, nos diferentes sectores económicos, pero a mí me gustaría destacar en canto aos colectivos prioritarios que tanto en mulleres como en desempregados de longa duración temos a cifra máis baixa de toda a serie histórica, e no que se refire a menores de 30 anos, pois estamos na cifra máis baixa dun mes de maio. Sinalou que son datos relevantes que se ven complementados cos bos datos de afiliacións. Temos nestes momentos 1.094.806 persoas afiliadas, prácticamente moi cerca do máximo histórico que foi en xullo do ano 2008. En todo caso, que decimos é o mellor mes de maio en canto a afiliacións de toda a serie histórica. Por lo tanto, datos que reflicten que estamos ante un mercado laboral dinámico, inclusivo, que xera empregos de calidade e moitísimo mérito, como non pode ser de outro xeito, das nosas empresas e dende a Xunta de Galicia nesa colaboración público-privada que tanto trasladamos, pois seguiremos a estar ao carón delas para conseguir ou acadar o obxectivo de que ese mercado laboral funcione do mellor xeito posible. Na comarca contabilizáronse datos que melloran os rexistrados no pasado 2024. No Barbanza hubo en maio 2.225 persoas na procura de emprego, 338 menos que hai un ano. En Muros Noia houbo o mes anterior 1.342 parados, unha caída de 218 con respecto a maio do 2024. Concello a concello vese tamén a mellora de datos con respecto ao pasado exercicio. Boiro contou con 568 persoas desempregadas, un descenso de 112 coas cifras do 2024. Na Pobra contabilizáronse 291 parados o mes pasado, 44 menos que hai un ano. Rianxo quedouse nos 325 parados, un descenso de 67 con respecto ao 2024. Ribeira tivo en maio 1.041 desempregados, 115 menos que no anterior exercicio. Lousame pechou o mes de maio con 85 persoas na procura de traballo, 10 menos. Noia rexistrou 449 parados, unha caída de 78 con respecto a maio do 2024. Outes reduciu en 36 as cifras do paro de hai un ano, xa que conta agora con 173 polas 209 persoas do pasado exercicio. Porto do Son contabilizou 243 parados, 62 menos que hai un ano. Muros reduciu 29 os desempregados no último ano e Carnota en 3, ao contar na actualidade con 140.